Vamos a dar comezo a sesión plenaria extraordinaria. A orde do día, o primeiro punto, a rectificación se procede da inclusión dos asuntos na orde do día. Supoño que teñen a justificación, non sei se a leeron, dúas causas para a rectificación da inclusión dos asuntos na orde do día. Primeiro, os expedientes estiveron listos cando se pudo, estivo esperando por varias cousas que non vou agora nomear, non chegaron de hoxe, hai que contalo, logo se veña, xa se verá. E o outro, porque os prazos corren e temos que licitar obras e isto ten unha exposición pública de 3 semanas e despois hai que licitar e non queremos meternos no inverno cas obras, vale? Co cal, esas son as razóns expostas de forma coloquial. Somos 12 no pleno, a mosca. Algún comentario sobre isto? Nos vamos a abster porque consideramos que tiñamos esa ocasión que vimos cando foi ao pleno de organización, que queríamos os plenos mensuais para así poder facer unha vida municipal máis activa, a oposición, facendo preguntas, mocións, etc. E ao final do tempo estamos dando unha razón que estamos traendo un pleno mínimo ao mes de forma extraordinaria. Entón, nos rogamos que faga os plenos outra vez, que faga os plenos, vamos outra vez, que faga os plenos mensuais. Por iso nos vamos a abster. Vale, algún comentario máis? Nós vamos a votar a favor, aunque creemos que no último pleno falouse de, cando se falou dos orzamentos, falouse de facer unha comisión informativa e creemos que os prazos eran suficientes para facer unha comisión informativa. Como ano anterior houve comisión informativa, pero non se mandou a documentación con suficiente antelación, según vostedes, mandámola para tela unha semana inteira ao seu dispor e non teñamos logo despois plazo para facer a comisión informativa. Se miraron a documentación, igual a mesma que teño é a que ten vostedes, entonces claro, o noso presuposto tampouco é algo que son molla canción 1 más 1 son 2 e non vou poñer de música porque non quero que chova, que está moi bo tempo e non afino demasiado ben. Votos a favor da ratificación da inclusión dos asuntos na orde do día e a abstención. O segundo punto da orde do día. Non, iso non, está aquí. Non, o segundo punto é a aprobación inicial do orzamento 2025. Despois de mirar a documentación, é exhaustivo, non? Pero fixeron un resumo, o orzamento é de 4.006.077,10. O persoal, no capítulo 1, se van 1.378.087,31. Decir que destaca o dedicado aos servicios sociais, como a guardería, o centro de día, o servicio concilio, talleres de memoria, activo teu corpo, e seguro que se me queda algún, que é un 29,14, incluído o SAF, dependencia, a parte que aportamos, e o SAF ordinario. 29,14%, que é 1.167.353,54. Iso que supón manter os servizos como fomos facendo ata agora. Despois, a dirección seguinte da nosa se cumpre o orzamento, cumpre a regla de gasto, cumpre estabilidade, cumpre tamén o límite de deuda, que é o máximo 75%, e estamos nun 30, non me acordo se xa era un 30, non creo que o 37%. Vale. Temos os datos
poñen de relevo un superávit de 132.096,18 do orzamento do 25, a día de hoxe, e o aforro neto de 176.559. Non sei se hai algún dato que queiran preguntar. Dato como tal, non? Me gustaríame... Claro, eu vexo que é un cálculo do orzamento do ano pasado, hai cifras que non se cambian, como as nominativas a festas, son 3.600. A cantidade, Claro. mire a distribución, Eso nas bases de me gustaría- execución, están aquí, nas bases de execución A mí gustaríame saber se vai ser o baremo de reparto neses cartos. O veremos, vamos a ver, o que se exixe se modificou, porque xa viñamos vendo durante todo este ano, no anterior, porque antes hai xente que non ten ahora orquestas, das que os tiñan, entón, eso sí que está cambiado nas bases de execución, e logo os cartos son os que son. Teñen a nosa axuda en moitísimos aspectos que tamén redundan na festa, todos, Outra cousa... e que se pode calificar eso de... non lo quero decir aquí, lo digo cando acabo, unha segunda e outro. Os cartos son os que son, e por máis que reparta, despois cando vayamos ao suplemento de crédito e vayamos ás modificacións, vai haber que xa hubo este ano cousas que hubo que afrontar, porque non se pode nin funcionar aquí dentro sin esas cousas que veñen aí, nin se pode funcionar despois de que se caen taludes, que tuvo que mandar empresas e todo iso está no suplemento, pero tampouco figura aí. Logo miramos, seguimos aí. Pregúnteme o que tiene, que eu tomo nota e respondo, e se non responde a secretaria. Os orzamentos, é porque se tardou tanto este ano en traer os orzamentos. Vamos a ver. Nós comprendemos que sí, haxa... sempre traemos antes. Claro, é que eu comprendo que haxa alcaldías onde teñan que negociar os orzamentos dos políticos. Sí, mire, non sei se recorda que desde o principio nós tíamos feitas unhas... Cando presentamos as alegacións a tasa de origen? Ano pasado. Todavía non temos a contestación hoxe. Eso podía ser unha cuantía que nos desequilibraba o orzamento, que teríamos que pedir un aprazamento, establecer plazos para pagalo, subir as cuotas, porque é unha obriga legal que todavía non está recollido porque non se fixo o trámite para administrativo, creo que tiña prioridade o orzamento. E como desviaría moito os gastos e os ingresos e onde metes e onde non metes, a que renuncias, esperamos, agardamos, pedinlle así, por favor, na última xunta, que contestasen. Non temos contestación a día de hoxe, non sei se chego... Pero non. Bueno, eso foi a razón de non traelos antes. Este ano xa hai que traelos, xa falei ca secretaria, pois haberá que traelos en outubro, ainda que non sepamos cales van ser as obras do POS, nin que sabemos a cuantía, e o POS xa se meterá e se irá xerando crédito según chegue. Para ter os orzamentos antes, ainda que non chegará a 4 millóns, o mellor quedase con todas as que faltan da Xunta e do POS da Diputación, dos concellos, se venda como se venda. Desde que existo e teño o coñecemento, sei que o POS é o plan de obras e servicios que menos nos poderían dar, e sobre todo os concellos pequenos, que me dá... Bueno, vamos a centrarnos. Que hai que quitarlos antes, ainda que sexa sin eses datos, porque é o que están acabando facendo moitos concellos. E despois vai sempre xerando crédito, incorporando, e se dá conta en pleno, e todas esas cousas. Pasou eso. Eu quería ter, porque nos podía desequilibrar moito as cifras que se barallan, xa les dixen o que nos supoñía a nosa subida e que eu quería que era injusta, que non se fixo un reparto como había que facer, e agora terá o que decir, pois, como contestar non van a contestar, pois terá que ir ao sitio onde hai que ir, que a mí non me gusta ir, pero non queda nada máis. Aquí falouse en varios plenos de ordenanzas sobre os impostos tanto do lixo como do saneamento.
estamos con eso. A mí gustaríame se vai traer, se non, porque no presuposto non é reflexado, pois... Nos pode facilmente non está feito. Pero... Está con ese cálculo, ainda estamos pendentes ahora de outros dos... en varios ordenanzas que temos existentes que hai que modificar, que unha é esa, do saneamento. Hubo que facer o censo por primeira vez de todas as vivendas que teñen saneamento. Ao mesmo tempo aproveitouse, pero como é, traballando, aproveitouse para cambiar, mellorar o rueiro, non? Sabe que están números repetidos dentro da mesma aldea. Bueno, é un traballo exhaustivo. Está o técnico de urbanismo, con colaboración con o administrativo, e que facendo ese labor, que tamén en contacto con os servizos a municipios da edificación. Tan pronto nadie está parado, de verdade, está facendo en horas na casa desde o traballo, porque se estás aquí recibindo a xente continuamente un traballo como ese, a veces é imposible. Digo de verdade, por exemplo, eu para ler os orzamentos intentei esta semana pola mañá que dedicarle 2 horas, aquí, bueno, na alcaldía é imposible, e en algúns despachos de algúns funcionarios tamén. E, bueno, ese é un traballo, facer un padrón por primeira vez, é complexo. Houve traballo de campo que fixeron, colaborou o de obras para ir a mirar onde non había, porque se todos os veciños tivesen saneamento ou pudesen telo, iban todas as vivendas, pero que non vas a... que en outros concellos se o fan, e o cobran a todos, pero a mí tampouco. Entonces, creo que había que facer así, mirar que non tiña, e logo ir variando cada ano por os incrementos de novas vivendas, etc. E o do lixo, pois estamos dilucidando, discutindo, poñéndonos de acordo como abordarlo. Haberá unha subida inicial e despois, en outros anos, veremos como nos vai. Señor Moreno. Sí, bueno, decir que para nós son uns orzamentos malos, como veníamos dicindo anos anteriores, son uns orzamentos continuistas. Non creemos que son uns orzamentos que se merece este concello. Bueno, nos pedimos que se fixera unha comisión informativa por as dúbidas que puderan salir, etc. Non se nos fixo caso, foi unha das robos que fixamos no último pleno, aunque vostede non estivo, pero presideu o seu compañeiro. Aquí no capítulo 3, en gastos financeiros, temos unha partida de 5.000 euros, creo, que é, porque cortos no máximo o mismo, pero creo que eran 5.000 euros por seguros e moras en abastecimientos domiciliario a agua potable, para que se vai dedicar esa partida. É garantista o orzamento, creo que sí nos merecemos estes orzamentos e temos que melloralos cada ano, pero bueno, eu non son tan negativa neste caso, no outro sí que podría serlo, pero voume a calar. Continuistas, salvo que vostede queira as cifras que lle indiquei ao principio, do que se adica a persoal, do que se adica a servicios sociais, o que se adica, non puxe tamén actividades culturais, deportivas, etc. Vale, pero son máis significativos estos, por eso os puxe. Se vostede quer que suprimamos eso para non ser continuista e que non fagamos mantemento dos edificios, como pode ver por as obras que se van a facer no capítulo 6. Sí, non. Eu pregunteille por unha partida pesada, abastecimiento domiciliario de agua potable. Vamos a ver, pode deixarme falar. Vostede empezou a súa exposición dicindo que eran malos e continuistas. Vale, e eu estou contestando a primeira parte. Malos e continuistas. Eu non creo que sexan malos, son co que temos. Era boísimo que tivésemos o doble dos ingresos e aportacións de outras administracións para poder seguir, tuvésemos pois un concello que tuvese un núcleo grande
non 83 núcleos, pero tamén é o seu encanto, 83 núcleos distribuídos en 92 kilómetros cadrados, que queren os servicios, que hai que daros e que costan máis do triple do que poden costar no Concello do Lado, porque nunha rúa que ten 300 habitantes, máis, porque son edificios todos con pisos, que ten, vamos a supoñer que 300 habitantes, que se lle pon un saneamento de 500 metros. O imposto do saneamento é de 400 habitantes, non a veces temos que levar a 6 habitantes un saneamento distinto porque non pode ir nin para unha depuradora nin para outra depuradora, porque os sólidos non é como a agua que polas leyes físicas sube, sempre que non superes o nivel de onde nace o manantial, pero os residuos das depuradoras, por non chamarle de unha maneira que non nos agrada, que non sei escatolóxico, non suben. Entonces, claro que nos gustaría, e hai que facer esas actuacións en todos os núcleos, e se están facendo todos os anos, e logo hai que manter as depuradoras. E o persoal non se conta como unha inversión, pero a xente que está desplazando alrededor das depuradoras, agora pode ver que están así, pero hai momentos en que se desbordou, pero aparte enseguida, na primavera, estáse limpando, arreglando, porque se estropean algúns mecanismos das depuradoras grandes e tamén das pequenas, pagando a unha empresa externa que o contrator veña a veces para lavar por dentro, a traer unha cisterna de agua e facelo. Todo iso que manter, é mantemento. Se estropea algo dentro de calquer edificio, e hai que mantelo. Vería por aí nos orzamentos unha subvención que vai para o local social de Cruído. Mira que lle tiña ganas eu agora, porque está metendo a pedra de lousa, a fachada que está orientada ao sur, que é por onde máis chove e venta no noso territorio, mete agua que está deteriorando o edificio por dentro. Entonces, dentro dunha... hai que estar atentos ás subvencións que chegan, se encaixan, e iso era para aforro enerxético. Claro que aforro enerxético cubrir unha fachada, porque todo o calor que ti xeneras ca estufa de Pérez se escapa co frío e a humedade que están dando continuamente a choiva. Metémola por aí e vamos a cometer tan pronto podamos, tan pronto estea aprobado o orzamento. Perdón, teño que ver. Ben, agora vostede estaba nunha partida que está aí para abastecemento domiciliario de agua potable, Xuros de Mora, 5.000 euros, no capítulo 3. é unha transferencia, iso é para pagar de augas para os servicios públicos. É o canon da auga, posto a preguntar. Ese é o canon que temos que pagar da auga. Como pon Xuros de Mora, por eso... Son os impostos e se morres. Será unha previsión garantista. Despois queremos saber se se firmou o convenio co Concello de Noia por o centro de vía, porque aquí aparece represada unha cuantía E aparece o persoal para contratar, xa ve que hai 3 agricultoras para e queríamos contratar. saber se se firmar ese convenio. Eu tan pronto este enviado ao Concello de Noia, falado coa concelleira que leva ese servizo, máis co alcalde, lles vou a convocar para... porque logo hai que aprobar en pleno ese convenio, ou é por resolución, Pablo? Hai dúas maneiras de tramitar que está pendente de ver cos técnicos de Noia, a ver eles como queren enfocar. Pero xa están as conversacións avanzadas. Hombre, por primeira vez fai un ano, creo que foi, estivo aquí a concelleira interesándose por a lista, e lles puxen os que había, os que podían entrar, prácticamente todos, que o ideal para que eso sucedese, porque temos que contratar persoal, é colaboración, convenio de colaboración. As líneas xerais están, bueno, casi todo, está tanto a cuantía económica como a explicación de por qué está feito. Agora, falta ultimar pouca cousa,
Sí, pero tamén podemos mandar en breve para o Concello de Noia. falta pouco, falta pouco. Vale, porque sí que é certo que falamos deso, deixámoslo... É que temos varias cousas en marcha, unha é esa. Outros son as ordenanzas, é que moito fixes o traballo, somente que expuxemos aquí. O que dixo o señor Prego, que a mellor son a revisión de tres ordenanzas, polo menos. Despois, o censo, o padrón, o padrón de saneamento, e xa lles dixen o que se supón, e non poden imaginar se non están aquí, é normal. Eso. Logo temos o que nos acorda, non sei se que non, pero recordo que temos o ENIL, o Espazo Natural de Interés Local. Témolo feito o proxecto, mandámolo aos técnicos que en espazos naturais para que o revisasen e non ter que traelo a pleno dúas veces. O sea, traelo xa definitivamente, se hai algún erro que non lo comunique, e logo traelo a pleno para aprobalo e facer esa declaración de espazo natural de interés local. Estamos con moitas cousas e somos unha administración eficiente pero pequena. Pequena en canto personal, digo. Vostede acaba de dicir, bueno, que isto está en marcha e ainda non se sabe se vai entrar o centro de día, o convenio centro de día. Sí, acabaría de decir. Pero non se sabe ainda se vai entrar este ano, non. Estábamos pendientes ainda de que se aprobado por os concellos. Entón, eso pode ser retrasado, como esa previsión se acaba de se puxo no orzamento, que estaba sendo inventario de pues no orzamento tamén se poderían poñer outras cousas en previsións, como pode ser a recaudación dos impostos, porque, como ben sabemos, levamos para subir a tasa do lixo xa 2 anos, levamos para o saneamento tamén 2 anos, levamos facendo o padrón 2 anos. Non creo que se está complicado facer un padrón para este ministerio que nos está ocupando. E despois, creemos que os orzamentos son malos porque non se reflite a situación que vai ter este concello. Vostede mesmo acaba de dicir que se vai subir os impostos. Pois aquí non serán nin refletidos. En teoría, isto é digamos, unha foto do que se vai desarrollar no concello. Despois, queríamos saber canto se gastaba, canto valía cada por hora o SAF que nos manda a Xunta, os cartos, canto costa. Canto valía? Canto costa ahora? Ahora mismo o que vale a hora de SAF, dependencia, pero non sei o que pregunta o que subvenciona a Xunta. Claro. 12 euros hora. Pero este canto de costa o concello? Dios, 19. Vostedes saben ese reparto? 19. Porque pedir unha xestión. Vostede fai un pouco que estabase queixando que o costo da Diputación que era dos concellos, pois o que non teñen que facer os concellos é atribuirse... Perdone, é solamente un inciso. Non é unha observación miña. Como le dicía, o concello está facendo cargo de cousas que non son propiamente do concello. O sea, tiña que ser cargo da Xunta. E vostede está, os demais concellos da provincia están pagando xa con cargos que llaman a Xunta, outros con fondos propios e con axudas de Educación da Coruña, do posto social. Cando isto tiña que ser un servicio que tiña que pagar directamente a Xunta, porque son as súas competencias. Entón, o que hai que facer é, vemoslo refletido nestes orzamentos, que a Xunta non é tan xerosa neste concello como pode ser a Diputación da Coruña. Entón, vostede o que ten que pedir é que a Xunta se paga as súas, que se haga cargo das súas competencias, porque vostede sempre di que non hai cartos, realmente é un concello pequeno e non ten cartos como un concello grande, pero o que non pode facer é atribuirse en materia económica cousas que non lle corresponden, como neste caso o SAF se ten que facer cargo a Xunta de Galicia porque é unha competencia que é dele e nós estamos facendo cargo. Mire unha cousa, creo que moitísimos plenos, pero, bueno, vai ser un máis.
O reparto, olvidouse unha pata importante, os usuarios tamén aportan, según a súa capacidade. Vostede recorda que dixemos en esta sede plenaria varias veces que había unha aportación autonómica, unha aportación municipal, unha aportación dos usuarios, está así distribuída dende sempre, e a aportación do Goberno Central. Eu pidolle unha xestión cos seus socios de goberno, se vostede quere tamén, pero foi o que acaba de plantexar, que Socios de goberno que non somos ningún goberno. No, dando a cara non, porque é outra maneira de actuar. Tamén os seus socios de goberno... Déixame acabar. Tamén os seus socios de goberno Déixame acabar. No, non está gobernando e non é socio de goberno. Tanto sexa, pois o será... É socio de goberno porque está gobernando en varias comunidades autónomas, está gobernando en varios concellos, co cal, se vostede di que nós somos socios de goberno do Partido Socialista, porque lle demos a investidura... Porque eu non quero... Si, vostede interrompe. Era a miña intervención agora en respecto á pregunta que acaba de facer. E eu lle pido agora e que o que lle deben a autonomía, da igual de quen sexa, non veño aquí a facer política partidista, para iso está usted. Entón, o que quero é que os cartos que lle corresponden a Galicia, a que sí quero, e os habitantes de Galicia, que sí quero, e os de Lousame, que quero máis, o que sí quero que esa parte que lle corresponde pagar ao Estado dende fai anos arrastrando, que aporte dunha vez, por non decir dunha, perdón, puñetera vez. Porque iso sí que nos beneficia a todos, vale? Vostede coñecerá que hubo unha manifestación que eu non pude asistir este vernos da FEM, porque non empezo a facer política partidista, para todos os municipios de España, para reclamar o que sempre reclamamos, estamos de acordo aquí, vostede non o sabexo, non se acorda do que vota. Entonces, o que estamos de acordo é que os concellos, que o municipalismo, ou se acordan del ou algúns desaparecen, moitos, vale? Porque non se pode mandar competencias para baixo e non mandar ingresos. Quedar moi bonito, mira, vamos... Non, estou falando do que non paga o que está acordado na lei de dependencia que iba a aportar. Estou falando de realidades, non estou facendo política partidaria, que a mí xa sabe que vostede que non me gusta, porque se me gustase, madre mía, vostede non salería moi ben parado. Por favor, podan seguir. De quen é a competencia? Da Xunta de Galiza. É da Xunta de Galiza, non é competente dos concellos. É da Xunta de Galiza. O que pasa que vostede, como vai reclamar a Diputación cartos, e como vai a Diputación a dicir que o POS que ten que estar para gasto corrente, pode usted tamén chamar a porta da Xunta de Galiza a pedir cartos, porque este concello é un dos menos beneficiados da contorna con ingresos da Xunta de Galiza. Donde menos? Podo contestar iso? Non me gustaría que houvese quitado ese tema, pero me provoca. Eu non vou a reclamar cartos de nada, se lle dixo a diputada do seu partido, ela sabe que lle dixen ese día pasei moi mal. E sabe que me molesta deso? Que comentei agora cos concelleiros, que houvese grupos que tuveran información privilexiada e que souberan, cando foi o POS, que todo se podía dedicar a gasto corrente porque sabían que non iba a vir o resto. E entonces, todo eso que eu viría aquí, se eu chego a vir aquí, con que todo iba a dedicar a gasto corrente, vostede estaría peor que agora contra mí. Por qué? Porque esta obra e esta outra obra e o saneamento, pois hai que facer obras e as que son de máis de X cartos van a ir, teñen un proxecto igual que todas, pero son obras maiores, o gasto corrente, todo o orzamento. É meter ou non? E agora que pasa? Que agora o adicional que saía no mes de... anunciábase agora como iban a ser a cantidade que nos correspondía e as bases para elaborarlo, resulta que posiblemente, e sabe por que é eso, vale, non hai presupostos no Estado, aprobouse que non podemos gastar o remanente, non solamente nós, sino todos os concellos, nos din, como somos menores de edad, os alcaldes todos menores de edad, e hai que conducirnos, nos din onde temos que o remanente, que nos costou moito traballo telo a algúns, pois que o remanente temos que usar no que eles nos din.
non, isto xa falei en máis pleno, non na que os nosos tecidos